relacionamento social e de mercado. De mercado cultural, que tamén o que se mencionou antes, televisións, libros, cabritiñas. É fantástico, ese exemplo absolutamente fantástico, ¿no? Que contaches. De mercados, de imaginario, quen somos, a Galiza, onde está, e de relacións tamén, con que nos relacionamos, como falamos, etc. Para facer isto, punto segundo, este é moi rápido. Sen soberanía política non hai maneira de obter esta soberanía lingüística. E como non sei en absoluto como alcanzar a soberanía política, xa está acabado, punto número dos. O que sí sabemos é que por este camiño tampouco se vai. Punto último. É isto utópico? É procurar esta soberanía utópico? É unha utopía? Brevemente, para entender se isto utópico ou non, retrotraámonos tamén 30 anos e vexamos como chegamos até aquí. Por que chegamos até aquí? Que aconteceu a partir dos anos 70, cando se comezou a regularizar, o que se chama normalizar o galego desde as instituições, desde esta casa, tamén especificamente, por exemplo, desde instituições desta casa e outras. Non? Ben, o que se conseguiu en 30, 40 anos brevemente é a construción de certo capital cultural asociado ao idioma. Produción literaria, moito discurso sobre o idioma, profesorado de galego, certas aulas de galego, etc. Mas non houve traducción deste capital, desta forma de capital en capital económico, en avanzo social. Por tanto, é evidente que hai intereses investidos en todo isto, e en torno disto, este mercado do idioma como simplesmente capital cultural, hai grupos e persoas, e, claro, institucións legitimadas, RAC, Consello de Cultura Galega, etc. E non se soubo ou non se quixo estendelo as outras formas de capital, porque o modelo estaba errado. E cando acaba a época dos subsidios, desmorona ese modelo. E estamos na crise sociolingüística máis grande que houve nunca na historia do país, porque era un modelo de desenvolvimento do galego asociado só á produción dun tipo de capital cultural, básicamente, porque non había verdadeiro compromiso. Por que? Porque había unha supeditación e hai desas institucións ao propio cuadro xurídico do Reino de España, da Constitución Española e do Estatuto de Autonomía, que é, por definición, insuperável para a soberanía do idioma. Por tanto, que é máis utópico? Fiarnos en que esas institucións actuais, legitimadas polo Reino, se acabo de falar, den unha viraxe de maneira que o tipo, o modelo de lingua, tanto formalmente como na súa concepción, no seu ensino, na súa proxección social, sexa sustancialmente diferente do actual, de maneira que se capitalice de maneira, outra vez redundantemente, sustancialmente, de maneira sustancialmente diferente, e podamos, polo menos, camiñar cara a esa hexemonía, que é máis utópico? Confiar nisto? Ou propor, ou explorar, polo menos, ese outro modelo? Que ainda non se explorou. Procurar ese camiño non experimentado maioritariamente, mas sin a base nas asociacións cívicas, nos locais sociais, en novas institucións, ou institucións que teñen 30 anos, como a propia Asociación Galega da Lingua, entidades cívicas non dependentes dos poderes, e a recén criada a Academia Galega, Academia Galega de Lingua Portuguesa, eu abrevio Academia Galega, dicer, basicamente, prescindir desta dependencia das institucións, porque sabemos onde conducen, é, bueno, fabricarnos, piratearnos cabritiñas, ¿no? Desde a base. Moitas cabritiñas, ¿no? Que é máis utópico? Para isto, evidentemente, si se quere crear, ademais, eses neofalantes sin os cais non existe lingua, haberá que crear un neogalego. Neogalego. E sin medo. Non temos por que ter medo, chamalo neogalego. Un galego diferente, un galego que sexa simultaneamente fiel á tradición do idioma, fiel á tradición rural tamén, fiel á tradición popular e do seu uso cotidiano, e innovador, que introduce elementos, ou seja, que se poda recoñecer como estruturalmente portugués, que xa non terán o mesmo sentido de aquello alleo que nos vende fora do estranxeiro. Porque o
o uso dun chamado lusismo aquí significa algo moito diferente que en propio Portugal ou que en Madrid ou que... e depende do contexto. Por tanto, ese neogalego pode estar composto tanto do irracional como do innovador, que o que supostamente está fora. Concluo, os datos non son optimistas. A situación é catastrófica. E non velo sería suicida, ainda máis suicida. Non? Mas existen fenómenos, procesos no mundo social que felizmente non podemos prever e controlar, porque a sociolingüística non é unha ciencia, nin a socioloxía. E moito menos unha ciencia dura e pura. Por tanto, se poden dar mudanzas nunha dirección determinada, por exemplo, na dirección da reintegración no mundo lusófono que propoño, con todas as súas consecuencias, de maneiras relativamente rápidas, por factores aínda non predicibles nin computables. Para o cual, como di sempre Ángelo Cristóbal, que felizmente está aquí, non sabemos se se pode dar unha mudanza ou non, mas hai que estar preparado, ao menos estar preparado para iso. Obrigado.